la. Como que non? Cociñeiro sexy cunha pota de auga quente, non hai máis. Auga quente para cocer pasta. Moi bons días, familia! Como estamos? Veña que vou meter aquí un pouco de lume e imos a presentar a receita. A receita doxe que a xente amante da pasta vai flipar por cores. A xente amante desa cociña italiana, desa carbonara por un lado, desa matriciana polo outro. Chega a nova película, Pasta a Zozona. Un trebello espectacular que fai un par de semanas lin e dixen este fago eu no está chemo que a xente ten que flipar. Mirad o que teño por aquí porque son moi pouquiños ingredientes, o que vos dixen, un remexido dunha pasta moi mítica e doutra tamén máis mítica se cadra, que é a matriciana, que xa fixemos aquí, as dúas, e agora vamos a facer o seguinte. Neste caso, penne, macarrón de toda a vida que chamaba a miña nai, a todo, tuberías, dame igual. Aquí, pasta de boa calidade, como sempre falamos, para cocer. Despois aquí, ovos para empregar as xemas, xa veredes, porque eso, como ten carbonara, vamos a facer unha boa cremiña. Cremiña que tamén vai acompañada con este entreteto ibérico neste caso, vale? En vez de guanchale, historias raras ou papada, tal. Hoxe encontrei eso e vale perfectamente. Agora mirámenos. Aquí, unha salchichiña fresca, vale? Tamén valería un criollo dos noso churrasco, valería perfectamente. Pecorino romano, tomate e unha ceboliña. Así que, a bulir, que toca cociñar. Como que non? Vamos aló! Moi bons días, Lidia! Como estamos? ¿Cómo traes, Iván? Buenos días. ¿Qué te parece isto? Vaya maravilla. De tu almuerzo, ¿no? Home, esto, en serio, que porras, ni que churros, ni que galletas, ni nada. Un chisco de leite, se queres. Café, 100%, e a mullar. E flipas como vai isto. Maravilla. Por certo, hoxe touciño, vale? Moitas veces falamos dese touciño entrefebrado, vale? Por que entrefebrado? Porque ten graxa, porque ten un pouco de carne. En este caso, esta graxa vaime acompañar despois a cociñar un pouco esa ceboliña, ese tomate, dar un pouco de sabor tamén. Non nos pasamos, vou coller un par de liscos, non é toda, pero sí que a matriciana mítica que se fai con guanciale tamén se fai con isto. Así que hoxe temos pasta e cunha crema maravillosa. Non vou empregar nata, pero sí que vou callar esa xema do ovo e vou intentar que todo quede na súa perfección. A ver como nos queda. Isto, vou dicir unha cousa, é verdad. Primeira vez que fago pasta a Zozona. Primeira vez de todas. Pero non vai pasar nada. O que vou sí que vou facer para aforrar enerxía que isto ferva de contado é tapar a potiña que temos aí. E tamén vou coller xa unha tixola bonita para empezar a facer o meu rustridiño. Neste caso, vou, como che dicía, a coller esa panceta e voulle meter o meu toque. Desgrasala aquí ata que quede prácticamente crocante e despois botar esa ceboliña todo no seu sitio. Ni sequera vou quitar. Hai xente que a quita, eu creo que se desfaga toda esa grasa primeiro. Mira, por exemplo, o que vou facer? Vou coller así, rebanda. Pois unha rebanda aquí. Coitelo que vos corte ben, que sexa bonito. Mirade como vai. Esta lonchiña. Eu creo que cunha lonchiña así é máis que suficiente. Mira que cor. Mira que maravilla. Claro, isto normalmente que colle unha cor máis paliducha é o aire, que oxide un pouco. Non, isto non está rancio. Para nada, ademais. Pero o aire leva aquí un pouco xa tal e vai collendo esa cor. Pero realmente, aí a tedes. Vale, vou cortar, a ver canto me dá. Vouche quitar esta codia. Isto non o como. Nin con café, nin mollando, nin historias. Isto non, vale? Perfecto. Vou uno meter por aquí. Eu creo que non sei se collerei un pouco máis. Vouche mirar. Estou pensando en que me... Estás-me dicir que así que a mirada... Para. ¿Qué estoy diciendo? A ver. Es suficiente. Ahora, sabes de telepatía, a ver, contame. Es suficiente. No, a ver, contame. No estaba pensando eso. Contame ti. No. ¿Qué te parece? ¿Gustache a carbonara a ti? A mí encanta la carbonara. Sí. Gustache, sí. Vale, pues esto va a ir nese toque. Pero hoxe, coñeces a matriciana? No. Matriciana leva un toque de cayena. O mellor sí, pero polo nome non. Sabes que hai moitas receitas sí, é certo. que polo nome... Pois mira, leva normalmente guanciale tamén, o mesmo toque, ou a papada, hai xente que lle bota bacon, pero claro, bacon e touciño ibérico tampouco o mesmo, vale? Pero sobre todo, o que che dicía, o guanciale sí que ten ese toque de pementa negra que fan os italianos, e pode darche un toque, pero colles, relas un pouco de pementa e tiras pa diante. Pero sobre todo, para que vexas un pouco o que tal, é ese ovo desa carbonara, vale? E imos xuntar co tomate
O tomate é o que se fai ese guixiño con esta graxa para facer unha matriciana con un pouquiño de cayena. Nós, hoxe a cayena non, e vamos meterlle un pouco de cebola. Isto tamén é unha cousa que lendo, hai moita xente que me dicía, bueno, cuidado ca cebola e tal, porque tal. Hai xente que a matriciana bota de cebola e outra xente que non. A min gústame. E como é un rollo que fago eu na casa e que moitas veces falamos xustamente diso de que a cociña é para todos e para que nos guste, a min, como me gusta a cebola, cebola vai. Veña, aquí, desgrasándose pouquiño. Hai algo que poderíamos non botar aceite hoxe, vale? Aquí que estamos un pouco cociñando e dicindo como nos gustan a nosos pratos, poderíamos non botar aceite? Sí, poderíamos. Pero é importante, neste caso, que frita un pouquiño, e ainda que vai soltar tamén esa panceta, pero que o tomate teña ben de graxa neste sentido, non pasarnos nunha sopa, pero porque esa pasta despois vai amalgamar bastante ben con eso. Entonces, eu a matriciana, eu tive un colega italiano, Jonathan, mando un saludo desde aquí, un gran colega, ademais, que quero moito, e que controlaba moitísimo de pratos e tal, e falábame de a matriciana, e el sempre botaba un pouco de cebola e sempre un chisquiño máis de aceite por riba. E hoxe, podría empregar máis aceite ou non, pero como ten graxa de abondo, aí o vamos quedar. Que che parece, entón? Non sei se entendín ben a diferenza ca carbonara. Cale, entón, a carbonara non leva tomate. Ah, o tomate, claro. A carbonara non leva tomate, xa estamos aí. Non leva tomate. salchicha, non leva cebola, non leva tal. Entonces, a realidade, en realidade, se nós puxéramos en plan pecho os ollos e non lle boto a salchichiña e non lle boto cebola, diría únicamente o tomate, pero estamos buscando tamén esa cebola que che dicía. Entonces, nese caso, o máis importante, mira o que é isto, vale? Empezar a torrar. Que se vaya fumeando un pouco. Mira, agora, importante tamén, buscamos a cebola. Bueno, eu o que quero que me digas é que che gustaba. A matriciana agora sonache un pouco. Si, sonaba o nome, o que pasa é que polo nome non sabía identificar que ingredientes levaba. Como será? De feito, de guanciale é unha palabra que aprendín fai pouco. Quer dicir, nunha carta dun restaurante que vi en guanciale, preguntei eso que... Vale, ata fai pouco non vira nunca nas cartas dos restaurantes guanciale. O tema dos italianos é un pouco así. O guanciale é, ao que vos dicía antes, en Italia, papada, realmente papada, pero cúrana con, como se chama? Cúrana directamente con sal, pero moita pimenta. Moita pimenta. Entón está como rodeada de pimenta por todas partes. Ese sería máis ou menos a tal. Déxame quitar agora xa esa, que estou a pensar, é que dixen, non o vou facer. Sí que o vou facer. Teño por aquí este cunquiño e por aquí este. Porque quero facer tamén a salchichiña nesta graxiña. Entonces, isto que agora xa está medio crocante, vai ir secando, entonces ímolo facer desta maneira. Estou a pensar, moitas veces eu digo, meto a... Non. A última hora, despois, co tomatiño, ímola facer suar, ora pásame tamén as salchichiñas e que estén por aquí comigo, que van ir un pouquichiño antes, ímolas abrir un pouquichiño antes que esa ceboliña, porque así tostámola tamén un pouco. Vale, por exemplo, mirade, isto tiña un pouco de aceite, non? O que falábamos antes. Aceite, mirade como está, eu vou facer unha cousa. Se despois preciso algo máis, collo, pero vou facer isto. Inda que os parece unha parvada, non vou empregar un par de culleradas, vou unas deixar aí por se as moscas. Creo que é máis que suficiente, porque se a salchicha ten moita graxa, ahora ímola abrir, vale? Xa aí tamén nos vai aportar esa historia. Na casa, mirade, a cociña moitas veces é directamente isto, ir mirando como traballamos, deixamos a grasa así por aí, e sempre un par de pingueiras que non estén de máis, vale? E antes de nada voume poñer con isto. Mira, isto que che parece tamén o tema da salchichiña? Eu quito a pel sempre, hai xente que ya bota, sí. Quito ya, non é... Porque busca que se desfaga, non? Sí, porque despois o pelexo por aí igual se tal sin en boca. Pódese comer, sí. Claro que se pode comer, pero... Ao final é carne picada. Sí, non, a tripa, digo. Ti cando comes un chourizo, comes a tripa. Sí, que cando quitas a tripa, ao final é carne picada. Exactamente. Carne picada. Non che pasa, bueno, con súas especies, ten a súa tal, a súa peculiaridade, depende tal. Se as salchichas coñeces o teu carniceiro e gustache máis ou menos como traballa, hai algunhas que están increíblemente boas, como estas, e hai outras que non van e tal. E que che vai dicir? Come la codia ti do salchichón, por exemplo. A min... Eu como a codia casi todo estou a pensar, Sí? Sí. Vale, porque a codia, neste caso, non ten a fibra, non? A ver que me estás a contar, a ver unha... Como a codia do salchichón, porque ten pouco fibra, non? Non sería motivo tampouco por comer salchichón. Xa falamos un día das carnes procesadas, non? Que é mellor priorizar o consumo de carnes frescas. Certo. O motivo de comer a codia non comela é por gustos e preferencias, non ten que ver co tema nutricional. Ai, o fuet, este mítico que ven branquiño e tal, hai xente que tal, eu teño que quitarlo, teño teima. Bueno, sí, é verdad, o fuet sí que yo quito. En plan, como se quitar, está branco, que polvo é ese que lle bota?
gustan. Entonces eu digo, que vou comer eu aquí? Pero meus colegas rillan nela así, moitas veces, sí. Nos, cando facemos as xuntanzas míticas, pos as aceitunas, pos uns poucos de flocos, uns millos, calquer cousa, e de repente, isto vou deixarlo por aquí, e de repente o que fan é facer o típico picoteo, queixo, fuet e tal. E as barras de fuet, así, como a cenoria, digo eu, se colleran cenorias. Hai que poñelas para que as collen. Isto por aquí, eso tamén é certo. Aquí, volvemos a meter lume nesa graxa aproveitando, e isto xa está o truquiño ben feito, mirade. Vamos facer como pequenas albondiguiñas, isto vais a facer co lume, e vamos a botar aquí a cebola, despois o tomate, e a guixotear, vale? Importante que esa auga xa está máis ou menos a piques de ferver, así que vai me interesar que este aí, porque a pasta, esta que teño hoxe por aquí, son 11 minutos de cocción. Que moitas veces falamos tamén na casa, espabiamos falando un pouco tal, que a veces decídeme, outro día fixen a pasta a cocina como dixeches ti e quedoume dura. É que eu que sei que pasta empregache. Non será culpa miña todo. Algo terei algunha vez, pero culpa miña todo non pode ser. É igual que pasa cas legumes. Algunha vez cites unha legume e tal, e dixo, ostra, peloume. E de repente meteu unha auga quente. Eu que sei, e non tiña, era de auga fría. Hai que pillalo todo, non o que che apetece a ti, Mira, aquí, sofrimos un poquitiño, agora sí, mira, como esta graxa era máis que suficiente, eso é. Vamos aló, agora, a conectar un pouco con esta ceboliña, perfecto, e seguimos. Bueno, dime. E ti faz batch cooking, sabes o que é o batch cooking? Home, aquí, home, vaya pregunta me faz, sei o que é, pero como sei que se fago, sábelo ben ti, porque os caldos que son máis que batch cooking. Sí me gusta, pero explica ti porque... Bueno, pero ti podes facer o caldo no día para comelo ou podes facer para a semana e conxelalo, non? Eu sempre teño caldo conxelado. Sempre teño caldo conxelado e a xente sabe que tal. Eu, de feito, vou desconxelando e vou tirando moitas veces de... Porque pásame que a veces teño excedente de verduras ou tal, ou se me están estragando, e fago varias historias. Pero estou seguro que a túa versión de batch cooking será moito mellor que a miña, así que dame información que interesa. Bueno, para que non o saiba, utilizas ese palabra anglosaxón, batch cooking, e referímonos a cociñar nun día da semana as celebracións ou case todas as celebracións que imos a consumir durante a semana. Que pasa? Que temos que ter en conta varias cousas. Non podemos guardar en refrigeración a comida para toda a semana. Nos na neveira podemos guardar a comida que vamos a consumir os próximos 2-3 días. Se temos previsión de facer para toda a semana, si ou si, o día que cociñamos temos que conxelar. Vale. Non é necesaria que fagamos todas as celebracións da semana, senón as que nos poden levar máis tempo. Especialmente as elaboracións con legumes, as elaboracións con verduras e con hortalizas, que ao final son as que descoidamos cando temos presa e falta de tempo no día a día. Perfecto. E ademais que son elaboracións que conxelan ben. Podemos, pois, os rustridos, as cremas, as sopas, os guisos con legumes, os pistos... Os pistos, eso con rustridos que estabas a dicir, estaba pensando, como controla, porque eso está moi ben. Eu ter pisto para unha boda, para min é algo maravilloso, porque a verdade, isto vese ben nas nosas receitas. Cando empezan case sempre cunha cebola, con pemento, con tal, con ese alliño, con ese rustrido, con ese saborazo, se tes todo feito, un par de culleradas para cualquier historia, e tes unhas lentellas feitas. Esas colles cocidas que moitas veces tamén vale. Exacto. Que sería unha especie de batch cooking, non? Exacto. Batch cooking sería, por exemplo, ter o rustrido e o día que vas a comer, pois mesturas, pois eso, cun tarro de garabanzos xa fervidos, non? Que ao final, quentalos son 5 minutos, non? Pero non teño que facer todas as elaboracións, podo facer simplemente a máis rápida, ou poño a cocer unha pasta, non? Pero xa teño o rustrido das verduras e abro unha lata de atún e teño unha comida feita, non? Exactamente. Ese mismo rustrido podo empregar varios días a semana con diferentes guarnicións. Eu digo sempre, que a xente que non cociña un pouco e tal, a rapazada sobre todo, que lle ten un pouco de medo, que non está no guisote, todo empeza nunha cebola. Todo empeza nunha ceboliña, mira, picando, un pouco tal, que lle queres botar salchicha, que lle queres botar un pouco de entreteto, pero todo empeza nesa historia. E se tes elaboracións, como di Lidia, xa preparadas, moitas veces, home, pelar unha cebola e pelar 4 é o mesmo conto. E poñer unha potiña grande e poñer unha potiña pequena, máis ou menos o mesmo conto tamén. Entonces, aproveitamos ese tempo. Nese caso, para min, cos caldos que fago moitas veces e con outras elaboracións, porque cando me sobra, eu non fago
unha peituga de polo un día podo facer, pero fago un polo e sobrame algo, Exacto. e fago unha zargallada para outra cousa despois, E sobre todo que hai moita xente que come sola, no? O mediodía, o mellor. Sí. E vexo que si é como, para cociñar para min sola, pois xa calquera cousa. Eso non vale, tío, Dá como non? máis, sabes, máis preguiza cociñar para un, pois non, pois xustamente, se cociñamos para unha persoa solas, pois podemos aproveitar ese tipo de elaboracións, non? Para varios días, e Sí. mesturado con diferentes, pois un día con ovos, outro día Por con suposto, atún, por outro suposto. O día sea, con eso arroz. entendemos perfectamente, ali a xente tamén sabe tal. De feito, as nais, moitas veces, o que pasa é que as nais e os pais, e a xente que tal de antes, isto é unha cousa que se posa a pensar e das un pouco a miolo, teño toda a razón, xa verás. Cando ti tes mítica historia que tes o prato aí na mesa e a túa nai e o teu pai colle o cachiño máis feo. Isto pasou toda a vida cando éramos rapaces máis pequenos e tal. E dices, a miña nai debe lle gustar o pescozo de polo, non? Igual non lle gusta. Igual o que lle gusta é que ti comas o zanco, vale? Que comas que comas esa coxa, dame igual. Ela come o pescozo e ti pensarás, o pescozo é a mellor parte do mundo. Non, amigos! As nais e os pais que se me poñen os pelos de punta, normalmente o que fan é coller o cachiño feo, o cachiño que pensan que está peor, para deixarlle o fillo a outra movida. Entón, cando facemos un pouco isto da cociña, é tamén tal, cando facemos un batch cooking, que estamos aquí e tal, aproveitamos todo, sí, aproveitamos todo, pero o máis importante é darlle amor á cociña, porque se che deixas un pouco de amor, eso mete medo. Mira, aquí, antes de nada, que eu estou empezo a falar e pérdome, temos unha cebola pochadiña, sí ou non? Temos esa salchichiña. Antes falábamos dun pouco desa graxa. Mira como empeza outra vez a querer un pouquichiño máis. Aproveito isto que tiña aquí, eso sí, isto está mollado, nin se vos ocurra xuntar agua con aceite para meter aquí. Vale, tampouco morreríamos, pero... E aquí volvo a facer esta historia. Un par de culleradas desa movida que tiña por aí. E colleme o tomate, porfa, ali. Veña, seguimos tendo. Ben, temos tamén a auga fervendo, isto empeza a marchar. E agora, tomatiños, neste caso en conserva, peladiños, vais as conservas, como nos valen, e metemos aí. E aquí che vai. Empeza a matrichana, aquí agora sí que sería unha matrichana, por agora non hai carbonara, A matrichana non leva ovo, non leva nada, por ahora non tal. Esa pouca de agua tamén ya podo meter, veña, que non lle vai facer mal ningún. Veña, por aquí. Pásame, por favor, a pasta. Esto por aquí, veña que fervestí a cachón. A ver como se afunde. Aí pa dentro, perfectamente, auga fervendo a pelouros. Recordamos sempre unha boa presa de sal. Como que non? Mirade como che vai a historia. Din que a pasta absorbe o sal que precisa, igual que as patacas, non sei, pero eu máis ou menos teño o miolo collido. Esa auga fervendo, por aquí, macarronada, directamente, xa non precisamos estas historias. E o que vou facer aquí é quedarme facendo neste rustrido, que xa non queda nada, vale? Mentras coces a pasta, e mentras ese tomate tamén se vai, xunto ca cebola, a salchichiña, e, por suposto, despois o entreteto, xuntar todiño para acabar a nosa pasta. Chisquili chasqui, e de seguido estamos aquí, veña. O truco é pequeniño, é pouca cousa. Encántame os tomates enlatados, os que veñen así peladiños e tal, porque despois eu voulle dando a miña textura. Porque se tes o tomate triturado totalmente xa é, a textura non hai tal, non hai tropezós, non hai nada. En este caso a min parece un pouco máis rústico e voulle dando eu así, A mí é má sensación de que co triturado como cócese. Sí, Todo bueno, auga, como se tivera máis agua, como se se ten quedara ben de recocido. lume, eu, por exemplo, para un refrito, para unha fideuá, para un arrociño, para que quere historia, váleme perfectamente. Pero por aquí, por exemplo, mira, isto. Aquí temos, por exemplo, un cacho, ¿no?, de tomate. Isto é imposible, xo trituras. Eses cachiños que van quedando poucos, pero que se van tal e que non é totalmente un puré, fai que tamén teña textura. En este caso, a matrichana é exactamente isto. Vale? Así que, agora que teño eso máis ou menos aí, aquí esto quedan como 3 minutos a esta pasta, non máis, temos tamén ese entreteto e me facer unha cousa. Ti, se me falo o favor, ime con este, co pequeniño, vale? O pecorino. Perfecto. Toma un cunco, vale, maravilloso. Eso, empezamos con esa historia. E vamos a facer a crema. Crema importantísima, voulle baixar un pouco o lume, directamente vou facer isto. Mirade como traballo eu. Lume aquí, pequeno. Este apagámolo. Non precisa moito máis lume esta historia, así que agora está Lidia facendo das súas aí, e eu vou pillar as 4 xemas do ovo. Que facemos cas claras, por certo? Ai. Home, non tiramos. Aquí xa sabedes que no está chebo non tiramos. Nin de coña. Ti dirías, podemos facer un caldo. Bueno, igual un caldo non, pero podemos pensar unha sopa.
Vale, eso encántame. Xa se está metendo gol. Sí, podíamos facer un caldo. Caldo de clara de ovo, non hai. Pero non, para espesar unha sopa valería. Sí. Botar a fío, cualquier historia. Sabes o que fago eu moito? Encántame, creo que xa dixen algunha vez. Poñer como unha puntiña, non? Meterlle un pouco de lume forte como a prancha, un chisco de aceite, pouquiño neste caso, que se vaya tostando, que faga esa puntiña que lle chaman dos ovos e comela así, con un lisco de Las xamón. sopas asiáticas, non? Encántame, encántame. A mí tamén. Vou coller isto para as claras. Tamén podemos facer, por exemplo, unhas barriñas así ao forno, pois, engadíndolle froitos Se me secos abres aquí, xa e vou flocos tirando. de avea. Esa maravillosa. Fornealas e facer unhas barriñas así para tomar Eso é entre horas, eso é maravilloso. cando temos fame. Podemos botarlle especias e facer así como unhas láminas finas ao forno así para ter un aperitivo crocante, por exemplo. Vale, seguimos. Podemos facer como unha tortilla pois na tixola moi finiña e botarlle queixo e verduras e envolvela e facer así como uns rolliños. Bueno, como temos aí, temos de todo, pero váleme todas as ideas. Mentres non o tiremos, todo vale. Para facer un merengue, Para facer un merengue, un para mousse. facer unha mousse, para facer... Claro que sí, mentres non se tire tal. E despois que aquí xa fixemos sopa, e digo en serio, hai unha historia que a tiran cun coador. Colles o coador, tiras a tal e vai caendo no Tiras a coador. clara. E vai en fíos, A sí, clara. a clara. E caen fíos, Ah. tes un pouco de aceite, vai facendo como uns monicreques, como uns vermes, vale? Entonces despois tamén se pode como puntear por riba. Bueno, todo vale. Neste caso, lavas maus, que estiven tocando as cascas. Un segundiño de nada. Moi ben. Tiro millas, mirade como vai isto, fora para aquí, vale? Un simple auga, simplemente, nada de contaminación. Collemos isto, desta maneira, unha, pa capá, dúas, eu traballo con elas así, así che vai, moito mellor, que vai un pouquiño de claro, tampouco pasa nada, non vamos morrer. Que pasa? Que isto para callar é moito mellor. E agora, todo ese queixo que me estás aí a cortar vai vir para aquí, pero primeiro vou facer unha cousa, é pementa, Por favor, pementa, aquí que non falle. Vale, isto para aquí, para despois. Non se tiran, xa o dixemos, veña. É para facer unha bica, home, para calquer cousa. Veña, perfecto. A pasta que xa lle queda 30 segundos. Hai que ver, Hai que ver, pouquiño lle queda xa. Veña, tranquilamente, facemos o seguinte. Para taratatira taritati, un poquichiño de pementa, esto para ti. Vamos ou non? Agora, queixo, a ver canto tes. Un pouco máis, ti dalle. Se queres... Home, claro, non rollas as maus. Colle un pouco máis grosso, que che mandei o fino de todo, colle un pouco... Ese tamén me vale, creo que sí. Que che mandei iso. Vale, metemos esta primeira batida. E des ver unha cousa que isto é maravilloso e moi importante, con ese queixo, xa veredes. Aquí, esa historia fago desta maneira. Mirade, apago o lume. E non te me queimes, Iván. Vou poñer isto aquí, vale? Isto así... Rapidamente para aquí. Así che vai. Isto para dentro. Temos ese, se está ben posto, ben feito, ben todo o noso mallado, cuidado co lume que isto tal, non se pegou, non se fixo nada, ni se vai a pelmazar. Aquí sí que se pode, se quere, poñer un chisquiño de aceite agora por estes 2-3 minutos que imos a estar aquí. Por que non estou a quitar isto? Preciso un pouco ese zume de cocción, vale? Isto por aquí. Volvemos xa con noso lume. Veña que imos empezar a acabar a receita, isto vai meter medo. Rustrido, tomate, cebola. Vamos de novo con noso entreteto, non? E esa salchicha, sí ou que? Veña, perfecto. Pa dentro, agora sí. Empezan as cousas a facer das súas. E agora, con ese queixo, non máis. Veña, teño, maravilloso. Vale, mirade, o queixo tamén é un pouco a ollo. Vou facer así, e vou facer esta pastiña. Mirade. Despois é preciso puntear un pouco por riba, vale? Témolo, mirade. Pasta de xema e pasta de queixo. Vaise facendo, mira que ateruxada. Mira que cousa bonita. Isto vale para meter en calquer lado. Xema, queixo e pementa. Pementa, nada máis. Sal, por favor. O pecorino xa ten sal, Da bondo. Ben, isto é metido aquí. E agora, un truco das carbonaras, vale? Isto tostadiño, perfectamente. Un truquiño das carbonaras é asimilar a temperatura, deixame o chollo este, por aquí, a temperatura do un pouco de auguiña de cocción. O almidón axúdanos a que isto empeza a facer das súas tamén. Por eso vai quedar esta ola aquí. E aquí empeza algo que non sei se é química, se é física, se é como a película, vale? Dame igual. Pero o tema é que un pouquichiño de auga de cocción aquí fai que ese ovo empece a coller algo de temperatura. Con ese algo de temperatura, o que imos facer é intentar que despois non calle. Vale, porque eu quero facer unha crema. Estamos falando de carbonara. O que non quero facer nunca na vida é que despois queda como tortilla francesa no medio da pasta. Aí sí que non. Polo tanto,
Un dos trucos fundamentais é que non haya moito calor aquí e que xa lle meteras un poquinho de calor na propia crema. A partir de agora, isto é tan xinxelo como meter os macarrós aquí. Mirade como vamos, isto é maravilloso. Esa pouca auga de cocción, mirade, veamos que nos tiramos con todo. A auga de cocción, esa, a que tiraron, pa dentro, perfecto. A piques de acabar unha receita maravillosa e que non me digas que non ten boa pinta. Vale, agora empezamos a amalgamar un pouco. Ese macarronciño, esa pasta, como a case sempre, acabase de facer aí. Se precisamos máis salsa, témola aquí. Isto é importante. A súa salsa, o bonito disto, é que tuveramos un cunco un pouco máis grande, Isto tamén. Temos panceta, temos toda a historia aí metida, pero o importante ven agora. Mirade isto. Un chisco máis de auga. Un chisco máis de auga. Apagamos lume. Aí ven o silencio. Apagamos lume e co lume apagadiño aparece esta historia. Ben bonita, con ese auga. Mirade, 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 mirade. Pa dentro. Veña, ese queixo. E agora sí, non podemos parar de remexer. Mirade o que vai a empezar a pasar aquí. Mirade o que estamos a falar, de non cremear, de non tal. Isto, pero botoulle nata, este rapaz non lle botou nada. Simplemente ese choque de temperatura que xa non existe e esta historia de facer, mira como está a pasar. Non calla, non tal, e non hai nata, hai queixo, hai xema de ovo, que por certo é ben nutritiva, e hai agora mesmo unha pasta á zozona que ides flipar. Así que, chisquilichasqui, empratamos e a comer. Mira como che vai a historia. Hoxe cociñamos pasta a la zozona. Comezamos poñendo auga a ferver para cocer a pasta o tempo que indica o fabricante. Ao mesmo tempo que douramos o entreteto cortado en anaquiños pequenos para reservar e de seguido engadir as longaínzas, cociñando un par de minutos para incorporar a ceboliña picada. Agora incorporamos os tomates pelados deixando cociñar ata que reduza o seu líquido para logo volver a engadir o entreteto. A vez que nun cunco engadimos as xemas de ovo, queixo relado, pementa e auga da cocción da pasta, equiparando temperaturas e mesturando o conxunto coa axuda dunhas varillas. Só queda engadir a pasta ao noso rustrido e co lume apagado a salsa, facendo bailar o conxunto para comezar a papar. Pasta a zozona. Non sei como é isto, se o nome o inventou alguén, pero eso de xuntar unha carbonara e unha matrichana mete medo. Salsa de tomate, entreteto ben rustrido, un pouco de salchicha e sobre todo ese amor das xemas con ese queixo, ese pecorino, esa pementa e unha pasta cocida no seu punto. E miro que che hai. Isto vou yo levar ao equipo. Ai, o equipo. Pasta 3.4, agora sí, do está chevo. Aburiño!